Todos os sectores están super afectados polas secas. De feito, libres aquí unha cousiña, unha zona aquí ao norte de Galicia, que somos aquí nós, os da Mariña e proximidades, pero o resto hai unha seca moi grande. Entón, no 2023 xa houve unha seca moi grande, que despois empezou a chover todo este tamén, que despois tamén houve problemas ca auga, ano pasado con maíz e tal. Entón, volvemos ter unha situación de seca, porque basicamente o suelo de Galicia non retén a auga como a mellor reteñen outros suelos, e entonces o que ven un período prolongado de seca, e da que teñamos reservas de auga, o terreno non ten auga, secan os cultivos, entón estamos nun problema de seca. Entón, aquí eu creo que o tema central é alertar da situación de seca que está comprometendo ou vai comprometer a viabilidade económica de X sectores, pero sobre todo tamén retomar esa peza do ano 2023 onde xa alertábamos que estes períodos de seca íbanse producir no tempo e que era un síntoma máis do cambio climático, como tamén foron os episodios de auga que comprometeron o ano pasado o tema toda a recollida do millo e tal, toda a auga de setembro e outubro, e que naquele momento a Consellería prometera crear unha comisión para estes temas, o tema do non da seca, senón nos defendemos algo máis global. Se a seca era como unha parte visible, pois, sabes, do cambio do clima, do cambio climático, etc. Que a Xunta desde ese momento pois realmente que non fixo nada. Bueno, pois que seguimos sin ter unha administración que sea consciente do que supón para Galicia o cambio climático a nivel agrario, e sobre todo que tampouco se está traballando pois no tempo, pois se está traballando medidas para paliar ou para ver como adaptarnos pois, a esta nova coyuntura. Entón, a nivel de sectores estamos presenciando que tanto as granxas de carne como as de leite, moitas zonas do país están xa empezando a consumir reservas do próximo inverno, que non teñen pasto, que entón eso que houve unha mala en alguna zona que houve ao final houve menos serva da que se contaba para recoller, porque veu aquela calor a finales de junio, primeiros de agosto, entón, de julio, perdón, entón, pois, debilitou moito esa erva, entón a segunda corta pois non foi tan boa como se prevía, entón as reservas de alimento pois son máis limitadas. Na horta, a falta de auga, a falta de estruturas e infraestructuras creadas para, bueno, para, digamos, facer fronte a estes episodios de seca, bueno, porque pois, moitas veces polo minifundio que temos, pois, un produtor de horta ten 20 fincas en 20 sitios, é inviable que teña un rego nas 20, etc. Pois que está aí unha seca moi grande, que a horta pois, está secando. E isto tamén, en sectores como é a apicultura, pois que se preveía un bon ano no interior de Galicia, esa calor de primeiros de julio realmente fixo que a campaña pois, máis regular ou mala, porque esa calor extrema o que provocou foi que secara o castaño,